Ben, moi boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas por virdes. Recibide a benvida a esta sesión de tarde desta xornada dedicada a Elena Ferro, Creatividade e Arte na Pel, dentro do ciclo Pioneiras e Andainas que o Consello da Cultura Galega leva celebrando cada outono dende hai xa 15 e que organiza para homenaxear cada ano a unha muller pioneira. Unha muller pioneira. A mí parece redundante, casi pleonasmo, porque muller e pioneira, creo que quen máis, quen menos, todas tivemos e temos e seguramente terán que abrir camiños novos, cada unha o seu, individual, un camiño cada muller, pero entre todas, sabedes que facemos autoestradas. E mira que nos poñen peaxes, e mira que cada vez que pensamos que temos un anaquiño xa asfaltado, resulta que xa hai quen abre unha fochanca nova, quen lle bota a terra de riba, a ver se se enlama ben esa autoestrada, non pasa nada. Aquí nos van a topar sempre. Ben armadas, casi ideas claras, ca determinación que dá saber que a xustiza e o que pedimos é unha luita lexítima, e ben calzadas, con zocos, que non hai lameira que poida con eles de ninguna maneira. Non quero agradecerlle ao Consello da Cultura Galega a iniciativa, a idea, toda a filosofía que destila e que impregna todo o que se fai aquí. Quero agradecerlle tamén que me agasallaran a min ca oportunidade desta conversa con Elena, que nos agasallasen a todas ca oportunidade de escoitala, porque de verdade que escoitala e falar con ela é sempre un agasallo. Elena, boas tardes. Boa tarde, moitas grazas por vir. Grazas a ti, por quererme sempre. Bueno, está unha xornada toda dedicada a ti. Xa estiveches pola mañán, houve mesa redonda, houve relatorios, a ver a outra cando rematemos aquí, Guadi Galego tocará para nós, tanto matriarcas como focos de ferro que non poden ser máis acaídas. Que se sente cando te chama o Consello da Cultura Galega e che di que este ano as pioneiras e andainas é para ti? Bueno, non mo creía, eso xa así de entrada, cando me chamou Carmen, dixe, pero é isto? O sea... E te preguntarías, por qué? Pero por qué? Que fixen eu? Bueno, foi unha sorpresa moi grata e, bueno, un orgullo para min e para toda a miña familia e o taller, porque eu non son nada tampouco sin elas todas, que están aí miñas irmáns e as miñas compañeras de traballo, Uxía, Sara e Vanessa, Oriol, bueno, somos un equipo grande, non? Que funcionamos todos xuntos. Que ben poder compartilo. Esta sesión de tarde chamase Memoria, Aldea e Cultura. Facendo memoria, repasando cultura e volvendo á aldea, como foi nacer a mediados dos 70 nunha aldea de Viladecruces en Merza para unha nena como a ti? Que lembras? Pois, bueno, tive unha infancia moi feliz. Eso xa é moi disfrutada, non? No rural, cada vez tamén doume máis conta diso, non? Porque como que veñen máis os recordos, non? Van pasando os anos e veñen máis os recordos da niñez e da infancia. Son unha persoa afortunada niso, porque sí que tiven unha infancia moi boa. Miñas irmás sempre me din que son unha privilexiada, porque son a pequena de 5, a consentida, chámanme. Porque din que a min me deixaron facer todo o que non lle deixaban a elas. Eu iba para o taller e ali estaba cos martelos, as puntas, as coitelas, que era o meu espazo de xogo. Por que a elas crees que non lles deixaron como a ti? Porque aínda había forza para... Eran máis novos os teus pais para decirlles que non, ou porque tiñan outro destino pensado, quizáis, para vos? Eu creo que somos 5, eles os 4 naceron moi xuntiños e moi seguidos, entonces debían de facer unha revolución os 4 xuntos. Entonces, pois, supoño que os tiñan que ir apartando así, sabes, a todos. Fora de aquí, fora de aquí. Eu nacín 6 anos máis tarde, entonces eles xa eran un pouco máis maiores, e de aí o meu consentimento, non? De deixarme enredar un pouco máis, aparte de que sempre me tirou, non? Sempre fun moito para o taller e para as feiras tamén, eles tamén foron ás feiras e tamén estiveron no taller, o que pasa que eu pois fun máis apegada niso. Ti sempre dis, de feito, que antes de zoqueira fuches feiranta. Sí, son feiranta. Primeiro aprendín a vender os zocos e despois a facelos, claro. Entón, as feiras foron como a miña universidade, non? Aí aprendín pois moitas cousas, dende moi pequeniña, e como tamén me levaba a idea, pois eso.
recordo de ir sempre con meu pai e con miña tía, vender, eu vendía xa cousas, pois, a mellor con 6 anos e así, de vender e cobrar, e entonces eu guardaba eses cartos, e na volta para casa, no Citroën 2 cabalos que tiñamos, aí entre as pernas de miña tía Agripina, ela iba contando os cartos que fixera, entonces cando acababa de contar os cartos que fixera, eu metía a mão no bolsillo e sacaba o que eu fixera como unha sorpresa, sabes, pero a maiores temos... Isto con cantos aniños? Pois 6 anos, 7 anos, de aí xa para arriba, que son os recordos así que teño máis, claro, de máis pequeniña, pois xa son máis vagos os recordos, non? Pero sí que todo ese traballo de axudar, de montar a tarima da feira, botar o toldo para o sol, o plástico para o frío, para a auga, perdón, non para o frío, e axudar en esas labores, non? Que despois acabaron sendo o meu oficio tamén. Canto marketing aprendiches nas feiras? Todo. Todo marketing. Todo. Por eso moitas veces, agora cando me preguntan polas redes sociais ou así, pois todo iso he aprendido de aí, das feiras, non? E claro, ser feiranta, pois moitas veces, claro, a xente utiliza como un insulto, non? Como algo despectivo, pero para mí nunca foi. E como dicía pola mañá a miña irmán Chicho, non? Que é algo que a xente pois é como un traballo pois que non está ben visto, pero que a nós que nos ensinaron sempre pois que a estar orgullosas, non? Do noso oficio e do noso traballo, non? Que iso, que fixéramos o que fixéramos, pois que o intentáramos facer sempre o mellor posible, non? E si que na feira, que eran onde se facían as relacións comerciais antigamente, pois había de todo, había xente legal e xente pois que intentaba pois trampear un pouco, claro. Pero a día de hoxe sigue pasando, tamén nos bancos, en todas partes. Era o que che iba a preguntar, que che teño oído decir pa feira un banco. Claro, hoxe en día ir a pedir unha hipoteca é a feira máis grande que pode haber, non? É que agora xa non se negocia salvo aí, claro, casi. Agora que falas das feiras e de que era non só o punto de interacción mercantil ou de intercambio de produtos ou servizos a cambio de diñeiro, sino tamén un punto de encontro social, cultural, onde se establecían outro tipo de relacións e onde era un pouco o centro, a cita quincenal, semanal, a que houvese para que a xente se puidese atopar. Falando de memoria, aldea e cultura, era un feito cultural. Sí, sí, aí aproveitábase para facer todas as compras necesarias pois para o mes ou para, bueno, a quincena ou así, de produtos que non tiñas asequibles en ese momento. No noso caso, como os zocos, non? Que a xente aproveitaba, pois eso, non só para mercalos novos, que iso tamén, senón para traer os zocos vellos para reparar, que era un traballo moi importante e habitual en esos anos, que era cambiarlle as madeiras vellas aos zocos. Entonces, pois, o mellor cada feira xuntábamos 2 sacos, porque metíamos en sacos despois, de zocos vellos, donde se lle poñía unha etiqueta co nome da persoa, o teléfono non, que daquelas non había moitos, poñías o nome, se había que cerralos, se non os había que cerrar, e poñer a feira cando se había que entregar, pois a feira seguinte, para o día 14 ou para o día 29 ou así. Entonces, despois, en casa, había que reparar todo iso e volver outra vez. Si con 6 anos, ou antes incluso, supoño, xa estarías no taller e era o teu como cuarto de xogos, acabas de decir. Sí. Eu non sei en que momento fuches consciente de que o que se facía ali non era xogar, non era só traballar, que se facía cultura. Bueno, que se facía cultura fai pouco que me din conta, na verdade. Non. Aquelas era... claro, un traballo, non? Que iso para min era un xogo que eu axudaba, primeiro non enredavos, non? No taller, pero despois, pois, si axudaba a facer o traballo da casa, igual que tamén co resto do traballo de labranza que había na casa, tamén tiñamos vacas, miña nai era a que se encargaba da labranza, pero tamén había que ir cas vacas, meus irmáos, sobre todo, eles din que eu tampouco nunca fun cas vacas, pero eu iba cas vacas tamén, pero mira para eles e todo. Non. E tiñamos un burro tamén, entonces as aventuras do burro, de número 7,
e había que, pois, tamén ir á herba, ou ir tornar a auga, a herba seca, todas esas cousas que eras partícipe dese traballo de casa que aprendías tamén, non? Que era, bueno, unha comunidade, non? Que levamos un pouco todo o día falando tamén diso, non? De moitas cousas que se perderon, de traballos comunitarios, De tribu. claro, tanto da nosa casa, que nos, bueno, pois, somos unha familia grande, pero despois pois, había que ir a axudar o veciño viñache a axudar. Unha pena, non? Que iso se perda, non? Eu voto en falta todo ese tipo de relacións que intento manter facendo pois outras cousas, non? Como estará pensando Oriol como a foliada, non? Sí. Pois un pouco iso, non? De xuntar a xente e de relacionarse todos con todos, non? Sí, da foliada tiña previsto para máis adiante, pero xa que o sacas agora, en Merza, que todo o mundo é músico, Sí. e ti saíches zoqueira, pero a música, bueno, tocou tambor, é verdade, que tamén fixo os seus piniños, pero non foi na banda de Merza, foi na banda... Non, foi nun grupo de música tradicional do Concello da Golada, que se chamaba Bico da Balouta. Aí toquei o tambor. Eu debín de ser das poucas rapazas da miña xeración que non fun a música en Merza, claro, porque tiña o taller na casa e entonces pois aí desempeñaba as miñas horas libres. Si merquei o cuadernillo cos pentagramas, eso, a mellor 2 ou 3 veces para ir, e imaginábame que sabía música, pintaba notas, pero non tiña nin idea. Imaginar saber, está super de pero- moda, non pasa nada. Pois eu facía iso ca música e parecíame, sígueme parecendo complicadísimo, non? Como podes ler eso e que salga algo. Despois descubrín que o tambor non facía falta saber notas musicais para poder acompañar a alguén que está tocando, e dixen, este é o meu. Entonces aprendín os ritmos básicos. Sí, pel tamén, en todo caso. Pel tamén, había pel, entón eu fixenlle o meu cinto para enganchar o tambor, a súa funda, todo o equipamento de pel. E si podía, e disfruto moito cando toco, e tocando neste grupo da Golada, pois pasei non moi ben. E como xorde o da foliada? Foliada de Ferro, Asociación Cultural Azoqueira de Merza. A ver, eso, a asociación é moi recente, ten uns meses, e fixémola pois principalmente para poder pedir axudas de algún tipo para poder seguila facendo e mantendo. A foliada xurde na pandemia, aínda que no ano 2015 celebramos o centenario do taller, e a idea xa era seguir facendo pois cada ano unha festa, non? Aí, pois, houve un parénteses, non se pudo seguir mantendo, pero despois veo a pandemia, e entonces, claro, estivemos todos aí moi recluídos, e a miña válvula de escape é organizar cousas e poñerme a activar a cabeza, non? Entón dixen, pois, tan pronto se poida volver a estar en un estado pois normal de liberdade, pois poñemos en marcha a que xa se empezou a chamar a Ferrofoliada, non? No 2022 celebramos a primeira, este ano foi a terceira, e cada ano pois intentando mellorar e bueno, si o tempo nos acompaña, claro, porque de momento tivemos sorte. Agora que dis que en 2015 celebraste o centenario, claro, isto lévame a 1915, abriuse o Obradoiro, o teu avó prefeuto, Sí. que naceu no 1900. Sí. E xa moi prontiño aprendeu o oficio de zoqueiro, ainda que marchou a Cuba, volveu... Como se xestou a apertura do Obradoiro? Pois, máis que a apertura, tiña 15 anos o noso avó cando aprendeu o oficio, non? Entonces, a min gustame, bueno, decir que cando aprendeu realmente, cando se iniciou, non? Todo a historia do noso taller. E daquelas aprendíase un oficio indo a traballar, pois, neste caso, con outro zoqueiro dunha aldea de cerca de Merza, e iban polas casas. O sea, non aprendeu a facer os zocos directamente, senón que iban reparando os zocos vellos da xente polas aldeas cercanas, non? Antes había moitos oficios así, como de costureira ou ferreiro,
e a xente pois desplazábase pois a cambio da comida, o sea, simplemente non tiña un soldo nin nada, non? Despois emigrou a Cuba, e despois cando volveu estivo 8 anos e á volta pois retomou o oficio e ata que faleceu. Un caso bastante excepcional, que volvese, refírome, que daquela había como unha emigración moi permanente, non? Xa había xente que marchaba e se cadra nunca máis. A ver, estamos aquí todos os irmãos. Volveu porque deixou, claro, unha filla, non? O sea, a miña avoa quedou embarazada aquí con nosa tía Agripina, que era zoqueira tamén, que foi zoqueira toda a súa vida. Entón, claro, el volveu porque sentía esa carga de que tiña a deixar aquí pois a súa filla e non estaban casados, aínda non estaba casado con miña avoa e por iso voltou, senón seguramente non voltaría. Nós sempre bromeamos que seguramente teñamos familia en Cuba tamén. Seguramente, porque noso avó era un mozo guapo, así aposto e zalamero. Seguramente algo haberá alá, pero el volveu. Despois sí que veu unha cubana tamén a buscalo, me parece. Sí. Isto non o sabemos porque tanto nosa tía, meu pai era moi pequeniño, pero cando lle preguntábamos a nosa tía Agripina, chegou unha señora mulata, estaban facendo no fondo da casa, a nosa casa está así nun barranco, o sea, que iso Taramundi e llano ao lado daquelo. Entón, claro, empezaron a facer un muro alá no fondo porque cando chovía moito, pois, íbase a terra. Estaban poñendo ali unhas pedras e veu ali polo carreiro do fondo unha señora mulata preguntando por meu avó que estaba ali facendo o muro. Entonces, el foi a xunto dela, falaron o que tiñan que falar e a señora marchou e meu avó seguiu facendo no muro. E non dixo nada máis. Resulta que lle debía cartos, dixo. Debíalle cartos e veullos traer desde Cuba. Eso non é moi creíble. Non é moi creíble, eso. Eso é todo o que sabemos, ou a min non me contastes nada máis. É o que sabemos de... De todas maneiras, se algún día paseando pola Habana ves uns zocos que non son teus, sabes que o legado tamén continuou ali. E aparte de guapo zalamero, xa non o coñeciches porque ele morreu 7 anos antes de que ti naceses, pero seguramente no taller teu pai, Alfonso, e a tua tía Agripina falaron 1000 veces del, pois agora diría, agora faría isto, non lle gustaría. Que che queda, que non son recordos, pero que referencias tes da súa personalidade, de como traballaba, de como iba polo mundo, de como se comportaba? As referencias que temos son moi boas, de que era moi boa persoa, que axudaba sempre e protexía a xente que outros intentaban abusar, sabes, de axudarlle tanto no que podía, ao mellor moitas veces económicamente, ou co que fose, non? Incluso, o que máis facía era na feira. Claro, el para ir ás feiras iba á Bandeira e a Vila de Cruces, non? Que están cerquiña de Merza, e pasaba o coche de línea para poder cargar as caixas cos zocos e ir. Moitas veces deixaballe os zocos a xente sin cobrarllos ou dicíndolle xa mos pagarás cando poidas, porque cando sabía que era xente que o necesitaba e que lle estaba axudando, non? Entón, sempre tiven moi boas referencias del, con que era unha persoa boa e que, sobre todo iso, que axudaba a xente que o precisaba de verdade, non? E con estas referencias que tes del, estas suposicións de como te levarías con el morreu uns anos antes de que se puidese sospeitar que os zocos estaban condenados a desaparecer. Que crees que diría si te ve hoxe a ti, as túas irmás, as cousas que facedes? Un señor que naceu no 1900 e que agora ve zocos con pel de leopardo. Pois estaría moi orgulloso, eso ben seguro. Eu non o coñecín, pero moitas veces noso pai di eso, si chega a ver isto meu pai, o sea, di el, non? Si chega a ver isto meu pai, pero con cara de felicidade, non? E así, claro, estaría moi orgulloso, non? E tamén penso que sería unha persoa
que disfrutaría de esos cambios. A min tiven a sorte de que tamén nunca tiven limitacións no meu traballo a hora de facer cambios, tanto na forma de traballar, nas ferramentas, en todo. Digo que é unha sorte porque podía ser o contrario, claro, podía ser que só poidese facer o que xa se facía, non? E iso permiteume explorar, claro, moitas cousas e poder facer o que estamos facendo a día de hoxe. E un pouco eles, meu pai tamén é así, non? Miña tía era un pouquiño máis, o mellor, máis conservadora nese aspecto, pero tampouco nunca... Sempre lles daba risa, non? Cando vían que eu facía algunha cousa diferente, non? Non podo ter máis que palabras de agradecemento, non? Por iso. Hoxe, claro, nosos pais non poden estar aquí por problemas de saúde, igual que nosa tía Olimpia, Cote, e Venancio, que Venancio é fillo de Agripina, da nosa tía, non? Que vivimos todos xuntos, pero están aquí, aínda que non estén, non? Mañán teremos de contar todo, con pelos e señales, pero para eles é un orgullo inmenso, sabes? Como nunca tal pensaron, claro, porque eles pensaban que cando se xubilasen, pois que non vían un futuro para isto, non? É que realmente naciches xusto na década na que o zoco caeu en desuso, de repente, os anos 70 en Galicia, moitos cambios, algúns chamados progreso, porque efectivamente o foron, e moitos avances, e moitas comodidades para a xente, pero unha década de emigración, tanto exterior xa a países europeos máis que americanos, a cidade, a xente iba abandonando o campo, o agro, e con el os zocos, que para a xente que se criara na aldea era como un obxecto que estaba asociado o rural, o agro, a pobreza, a xente que tiña diñeiro e tiña zapatos. En esa década naces ti, cando parece que o xusto mercado dos zocos está tocando a súa fin. Claro, e as catiuscas que foron a nosa maior enemiga. É que cando decimos que parece o nome dun grupo de música indie, de malditas catiuscas, pero realmente, claro, de repente aquel plástico malo parecía que era moito, máis cómodo, máis barato, por suposto, e que era como mellor. Claro, pero é entendible, non? Que pasar de ter que usar un calzado casi por obligación, non? Sempre poño o exemplo dos zocos e do pan de broa, do pan de millo, non? Que claro, foi a frase que máis escoitei, non quero ver máis zocos nin pan de millo, pero o pan de millo era o único casi que moitas familias podían comer, e os zocos era, como decía a miña tía tamén, sorte de ter zocos, porque había moita xente que tiña que andar descalza, non? Pero era o único, entonces eu entendo ese rechazo despois desta mellora, este cambio social. Claro, tamén hai que entender iso, non? E non chegar á parte de, como nós, de odialo, non? Que tamén estaba todo posto para que odiáramos tamén, non? Como decir, para nós sería o mellor máis fácil deixar de facer zocos e seguir coa marroquinería, seguir facendo artigos de coiro nada máis, porque ademais para ir ás feiras os zocos pesan moito, sabes, as caixas de zocos cando as tes que coller, porque as outras cousas son as caixiñas e xa as reglas, pero os zocos foron moitas cargas e descargas, montar, desmontar, e moitísimas veces sin vender nada, non? Pero estaban aí. Eran como a nosa seña de identidade, o que nos diferenciaba de outros artesáns, non? Entonces non se podía perder. Ao mesmo tempo, esos cambios todos durante moitos anos para iso, pero gracias a que tamén nos inculcaron iso, non? Que dixeron, a ver, nos temos este traballo, somos igual que o resto, non? A quen lle guste ben e a quen non lle guste, non, pero con orgullo, claro. Porque ti nunca valoraches ningunha alternativa, ti nunca escoitaches na túa casa cousas que seguramente en casas próximas escoitaron, de vaite pa cidade, estudia outra cousa, dedícate a outra cousa. Sabías que te querías dedicar a isto? Sí, eu sabía que me gustaba, pero na casa non, o sea, meus pais querían que, igual que con todos, que estudiásemos, que
que fixéramos unha carreira principalmente porque non vían un futuro para isto. O que pase que, pois, a miña falta de apego aos estudios tamén influiu bastante. E a miña, o sea, eu iba ao instituto e o que facía era coller encargos para facer. Entón, a fin de semana, pois pasábame a fin de semana facendo os encargos para levar pola semana. Eu estaba negociando xa sempre. E que non contaban ca túa determinación, aparte da vocación e do talento, non contaban coa túa determinación, porque que alguén no instituto tome notas de ti unha carteira, ti unha pulseira, mañán traioche, claro, todo isto en pesetas, por suposto, e negociando en primeiro C. Sí, sí. Era, despois hasta din clases tamén de coiro no instituto, así, pero era... Claro, eu vío así e íbame ben, Non temos ningunha dúbida. Xa tiñas toda a experiencia das feiras acumulada de como facer. Antes de pasar a que pasa no ano 95, que hai como un punto de inflexión, interésame moito saber como era aquel taller e o que cambiou, que xa me imagino que en canto a procedementos, a proceso de creación e de manufactura, cambiou moitísimo, tamén por eso se poden pagar os zocos e non son tan caros. Pero, por outra parte, teu pai Alfonso, tua tía Agripina, traballando xuntos, neste caso irmáns, non marido e muller, había roles de xénero na zoquería? Sí, claro. Ainda que noso pai non é unha persoa pois nin autoritaria excesivamente, pero era o home da casa. Entón, aí pois era... Todo era como tanto nosa tía como nosa nai, sempre había que pasar o filtro de preguntarlle a teu pai si isto está ben, o sea, inevitable iso, non? Contaba pola mañán tamén que meu pai e miña tía traballaron sempre xuntos, pero era o zoqueiro de Merza, a miña tía era a irmá do zoqueiro. Entón, claro, iso daste conta despois, non? Co tempo, non? A casa do zoqueiro, incluso sin saber o nome de miña tía, que iba a todas as feiras con meu pai, así, pero era a irmá do zoqueiro, non? Sempre, incluso sin saber o seu nome, non? Eu penso que é inevitable, non? Que cada cousa no seu contexto e na súa xeración tamén, non? O simplemente ir tomando nota e ir cambiando pois esas cousas, non? É que non me extraña e emocioname que no momento no que se organiza unha asociación lle poñes a zoqueira de Merza. Sí, eso tamén ten moito que ver con iso, porque sempre, claro, era a casa do zoqueiro, todo sempre así. Entonces agora a asociación é a zoqueira de Merza e non é por min nin por nós, sino tamén un pouco, sobre todo, por nosa tía, non? Que ademais foi a súa vida ata un mes antes de falecer, sabes? Que estaba no taller con nós ali barrendo e iba a cumplir 90 anos e foi a súa vida sempre, o taller e as feiras. Non, sabes, e sin ningún halago nunca, sabes? Porque agora, a ver, hoxe é un día maravilloso e isto é un regalo da vida, non? Pero nosa tía foise ben, sabes? Pero oxalá tivese tamén os halagos que merecía, non? Pois igual que nosa nai tamén, ou que o 99% das mulleres, entendes? Que sin eso, agora estamos falando do noso oficio, non? Que son os zocos, pero nosa nai, pois toda a vida traballando igual, todo na labranza, cos rapaces, con todo, sabes? Para que os halagos da vida sempre fosen para noso pai, claro. Pero, volvendo ao mismo, sin ser noso pai, claro, unha persoa nin autoritaria, en exceso, nin nada deso, pero, claro, despois, noso pai sempre di, eu fixen, eu non sei que, eu non sei canto. Claro, fixo, pero por todo o séquito de mulleres que tivo toda a súa vida, e de persoas. A ver, isto non é nada novo para ninguén, digo, pero é certo, o sea,
é como están programados para iso, non? Entonces, para el non é malo decir eu fixen, mira, fun ali e trouxen e comprei e non sei que, non sei canto. Claro, o seu código é ese. E o código de miña nai, e de miña tía, e de miña outra tía, e de todos, é a sentir, sí, mira, fixo, sí, claro. Pero, se non fose por toda esa xente de arredor, a maioría mulleres, pois, el solo non podría facer, igual que eu, non podería facer nada se non é polo meu equipo de traballo e por toda a xente que me rodea, non? Para elas tamén esta xornada, non? Claro, é unha xornada para todos. Vamos a aplaudir. No 1995, aí decides que algo ten que pasar aí, non? Contanos que pasou. Bueno, foi o ano no que empecé a facer cambios no zoco tradicional, porque, claro, xa estaba, bueno, vía que eso non tiña moita salida. E aí, pois, eso, empecé a facer pequenos cambios, sin éxito ningún. O sea, 15 anos que foron moitas cousas. Porque isto, para poñelo todas na cabeza, dende 1995 ata 2010, non pasa nada. Non pasou nada. Nada con respecto aos zocos. Aos zocos. Pero iso é determinación absoluta e creer no que estás facendo. Bueno, foron un calzado que protexeron a moita xente labrega durante moitos séculos, non só aquí en Galiza, sino en todas as partes do mundo onde hai un clima parecido ao noso, hai zocos de máis aguzados na punta, menos aguzados, todos de madeira, con coiro e madeira, o sea, a xente buscaba as materias primas que tiña ao seu alcance para protexerse, non? O sea, para a auga e para o frío, pois a madeira illa, o coiro protexe e podes camiñar ben, non? Si eso funcionou durante tantos séculos, pois desaparecer pois é un pouco... Esta é unha frase que me encanta que dis, é que eu asistir, o sea, ver como algo morre, que lle quero tanto, e como son unha romántica. Sí, eso tamén. Entón empezaches pintando as madeiras, cambiaches tamén a maneira, a pisada, porque claro, non é o mesmo pisar en terra ou en erva que algo destinado ás beirarrúas ou asfalto. Claro, agora pisamos todo un terreo duro sempre, antes non era todo mullido. Antes de usar as madeiras, a forma das madeiras que usamos agora, pois houve outras, pero que non funcionaron non iban tan ben. Tamén houve dun taller artesán e ir ás feiras e que o que faz pola semana xa, o fin de semana, xa casi, o sea, xa tes na rúa e ves a resposta da xente, non? Dis si miran para el, si non miran, si preguntan, si proban. Entón é un filtro moi rápido e moi bo aí. Pero, claro, foron moitos anos e moito tempo, non? Despois, no 2010, pois, como que todo empezou a encaixar e de aí, pois, fomos sempre intentando mellorar, que é o que seguimos facendo a día de hoxe, non? Pois, intentar sacar cousas novas e mellorar, que no calzado, sobre todo, ten que ser bonito, ten que entrarnos polos ollos, pero o importante de todo o calzado é que sexa o máis cómodo posible. Entón, se o calzado que faz a base de madeira, hai moito traballo por facer, porque sempre podes facer algo máis e mellor. O importante en calquera traballo tamén é non acomodarse, non pensar, ala, agora xa está, e vamos a eso, non? No mundo que vivimos, iso xa é impensable, hai que estar moi activo sempre. Iso en canto ás madeiras, que me imagino que esa modificación da pisada fixéchelo experimentando, probando unha, outra, ata que chegaches ao lugar definitivo e sen tutoriais de YouTube, nin nada. Ti soa, bueno, soa co teu equipo, por suposto, pero intentando ver de que maneira podías adaptar algo do pasado ao presente. Sí, o que sí seguimos é usando o mesmo tipo de madeira que se usaba, porque é a que mellor funciona por densidade e lixeireza tamén, non? Pero despois de formas e todo, sí que foron moitas probas,
a parte da estética, do color que lle poidas poñer arriba para que sexan máis atractivos ou menos, o importante sigue sendo a base, non? O que pisas, ata dar aí coa fórmula, non? Coa receta, que todo encaixara ben, pois eso, foron 15 anos aí de pico e pala. Iso nas madeiras, pero nas cores, nos estampados, nos materiais, por onde empezaches? Como se che ocorreu de repente eliminar, non eliminar, pero bueno, enriquecer o clásico negro ou marrón con esa explosión de cores? Pois, mira, recordo que nos, por exemplo, compramos peles en diferentes curtidores, despois hai almacéns tamén, e hai un almacén de Alicante que 2 veces ou 3 ao ano carga a furgoneta de pieles e ven facendo un recorrido polo norte visitando artesáns e así. Veu a nosa casa e traía unha caixa de restos de pieles con pelo, así, con estampados animales e así. Eran retales, non? Retrincos pequenos e así, que, claro, cando os vimos, pois, eso xa che chama, non? Vale, pois, compramos esa caixa e de aí, pois, empezamos a usalos. De aí tamén teño que decir que Elena Faveiro tamén tivo moito que ver, sobre todo por todo o apoio psicolóxico, por todo o apoio de creer, sabes, de ver, porque casi ata que... Eso foi todo no 2010, tamén foi cando coñecín a Elena. Era todo, pero aínda seguides facendo zocos, pero como, para que facedes zocos se isto non se vende, se isto non... Incluso xente do mundo artesán, que creo que o que debería sería apoiarte, non? E dicirche, pois mira, casi non queda quen faga isto, pois que ben que o fagades. Non, aínda era sin telo en conta, sin telo, sabes, como nada, que nadie lle daba importancia a iso. Elena foi un chute de enerxía aí, non? Dende o Centro de Artesanía, e iso é moi importante. Home, tanto, porque non sei que nos pasa a veces, ese coñecido como autoodio, ese tirar para baixo xustamente cousas que nos definen e que apreciamos como negativas. Non sei como se pode combater, a veces desde os propios protagonistas, desde se cadra sesteiras, oleiros ou xente que se dedicaba ao liño ou ese tipo de cousas que a mellor poliéster, mellor, non sei, algo rápido. Sí, é un pouco, sí, ese autoodio, a veces que bueno, os galegos parece que o levamos así, metido en vea, pero hai que sacalo, non? E hai que creer no que faz. E despois, claro, darredor deso, tamén hai xente que tampouco que non é boa xente, moitas veces con mala intención, non? Que ao mellor che di, non fagas isto, pero é en beneficio tamén, non? E claro, aí foi como que se reuniron todos os astros para que a partir do ano 2010 que todo empezase a funcionar, pero o apoio, sabes, ese apoio de creer, casi, sabes, de decir, isto está ben, isto é a primeira persoa, unha das primeiras persoas eso con quen o sentín, foi con Elena, sempre yo digo tamén. Eu non sei se és consciente, posiblemente non, porque o día a día atropélanos e non, tampouco sería bo para ti estar pensando todo o día na importancia do teu legado, pero é importante porque non só cambiaches o obxecto en sí, que eso podría facelo máis persoas, é posible, senón que cambiaches a mirada dos demais sobre ese obxecto. A beleza está realmente na mirada, no obxecto, por suposto, pero iso dependía de ti, o deseño, a patente da pegada e demais, pero conseguir cambiar como os demais miran sobre ti... Iso penso que foi gracias ás redes sociais, sacar os zocos de contexto, facer esas montaxes, as fotos con, sempre poño de exemplo, a porquiña cos porquiños, que é un zoco rosa con un rabiño e os zoquiños pequeniños como mamando na porca, con esceas do rural, da feira, ao final do que me gusta e do que vivín e do que, bueno, das cousas que a min me enchen, e sacar os zocos así de contexto e
sacarlle un sorriso á xente con iso, fixo que sacarlle ese estigma, non, que tiñan os zocos. Eu creo que foi iso, un pouco... Pero en moi pouco tempo, porque en moi pouquiños anos é moi difícil de cambiar zoco igual a pobreza a zoco igual a orgullo, estilo, dignidade. É algo que poden tardar Sí, xeracións en facerse pero con outras cousas. iso é porque todo agora vai todo moi rápido e cas redes sociais, con todo na vida, sabes, temos anos a vida no teléfono, entón todo vai máis acelerado. Eu creo que foi un pouco iso tamén, non? De collelo tamén no momento xusto, non? Aí que isto foi no ano 2012, 2013, cando empecé a facer esas montaxes era un xogo, agora é un traballo, o sea, digo, forma parte do meu traballo, o sea, a xestión das redes e pensar que facer, claro, cada semana. Estou nunha época de sequía, xa vos lo digo que... Era a pregunta, de onde admito... sacas a inspiración? Porque Elena ten un xesto así un pouco, coñecedela perfectamente, que así como queda así un pouco pampa, a ver, e que está pensando constantemente, de onde sacas Claro, todo iso? de calquera sitio, claro, a veces vou en coche e vexo cousas que me chaman a atención e intento reproducir cousas que vexo en zocos, entón, claro. Pero son moitos anos xa, moitas semanas o ano, sí que sei que estou nun momento menos creativo, non pasa nada, tampouco. A veces a propia actualidade é unha boa fonte, ese zoco en forma de ananás dado a volta para ligar no Mercadona. Claro. Sí, magnífico. Aproveito tamén esas cousas para meter aí, que ademais teñen moito tirón, claro. Pero claro, non sempre unha está receptiva, sabes, ou inspirada, non? Pero despois teño os amigos así que me van dando ideas de todo, e Oski e Agus que me fan coplas e que me mandan sempre cousas e como non, fixeches isto e fixeches aquelo, mira, vin isto e non sei que. Entonces, no taller, pois tamén, a ver, hai que facer aquí unha chuvia de ideas para... É necesario, claro, porque tampouco... As redes tamén son moi exixentes, entón, agora eu sei que, claro, é como que está un pouco agotada. Eu son máis de fotos, non? De preparar algo, sacar foto e poñer unha pequena frase que se asocie ou que teña un pouco de retranca ou así, pero agora tiran máis os vídeos cortos, teñen canto máis graciosos mellor, canto máis, o sea, é todo, sabes, moitas cousas, os vídeos leva moito máis tempo facelos, leva todo, entonces teño que poñer máis pilas, pero... E seguir facendo todas que cousas tan galegas, os zocos e a retranca, e ti aúnalos perfectamente. Quería falar contigo de outro asunto que ten que ver cas transformacións sociais, económicas e de conciencia tamén dos últimos anos, non só ao redor dos zocos, sino do consumo en xeral. Parece, estás percibindo que hai como unha volta ao permanente, á calidade, que xa pasaron un pouco os peores anos de consumismo brutal, de usar e tirar, de que as cousas non duren, de estrear constantemente, de que non importe a procedencia de se fixo nun país asiático, de que non produciu, posiblemente en algún caso sin moitos dereitos laborais, e que iso lle dá un valor engadido aos produtos? Penso que a artesanía está nun bo momento, a mellor, o sea, cara arriba, non? Porque se está valorando máis, o sea, pois a súa forma de facer, de ser unha peza máis exclusiva, o sea, non exclusiva, que isto tamén o falábamos pola mañán, claro, todas as pezas, aínda que sean as mesmas, non están exactamente, claro, non salen como os churros, pim, pam, non? Pero a xente sí valora máis a exclusividade da artesanía. O consumismo non creo que baixara, eso creo que cada vez vai a máis. A xente si empeza un pouquiño a pensar máis como está feita, onde, e iso, pois a artesanía favorécenos. Entón, recordo, por exemplo, os anos 80 e 90, pois que a xente decías o prezo dunhos zocos ou dun bolso ou dun cinto, carísimo, todo era carísimo porque o tiña por 3 veces menos mercado en tal.
Agora non, agora ven un cinto de coiro e que está feito a mao, e din, pois moi ben, porque saben que é algo que lles vai a durar anos e anos, igual que os zocos ou que un bolso. Entón, con respecto a iso, estamos nun bo momento. E creo que cada vez mellor, porque a xente, pois, tamén todos os tutoriales que hai de facer o que sexa, xa non digo dedicándote como traballo, sino que como afición, non? Que pois calcetar ou facer calquera actividade manual, con iso a xente tamén aprende o traballo que costa facer as cousas, é unha forma rápida de ver como se fai e de podelo facer ti na casa, pero tamén sabes que eso non é, veña, pim pam. Sí, valóralo máis. E despois, a hora de ir mercar, se che din que está feito a mao, pois vas a dicir, pois mira, pois está ben, ten un precio razoable, E aínda que non che guste moito pensar a longo prazo, como ves o futuro da artesanía? Xa non só de ferro, que tamén, senón da artesanía en xeral. Pois eu creo que ben, o sea, que para mellor, sabes, que con máis valor, que ao final iso é isto, saber, non? Que se está feito a mao, que ten un precio, que, claro, antes tamén te iba a dicir, se nós fixéramos os tocos como os facía noso avó, claro, solo se podrían mercarse esos tocos pois moi pouca xente, non? Pois se os facemos igual, pois igual tiñan que costar 400 euros ou usando as ferramentas que el usaba, non? Ao mellor faríamos 2 pares de zocos ao día as persoas que estamos. As novas tecnoloxías axúdannos moito tamén, non? A usar pois as ferramentas que temos nós hoxe en día, pois unha troqueladora para cortar, a máquina de coser eléctrica, unha rebaixadora. Por iso non deixa de ser un traballo feito a mao ou artesán, non? Estou segura de que noso avó, se vivirá a día de hoxe, pois que tamén usaría esas ferramentas, non? Entón, todo ten que ser acorde, non, ao momento. Nos intentamos facer produtos que sexan asequibles para canta máis xente mellor, non? Tendo, por iso, pois temos as ferramentas que temos para que os zocos non teñan un precio excesivo, e sempre que vaya un pouco acorde. Claro, nos non poderíamos pretender facer zocos de 500 euros cada par e vivir deso, non? Sería moi difícil, non? Entón, ten que haber sempre unha coherencia, non, con todo. E que a xente, que eu creo que estamos en ese camiño e que a xente cada vez mellor, porque notámolo no contacto directo coa xente nas feiras, porque cho di xa, non é dicir, non, estou no meu taller, vendolle isto a alguén que o vai a vender, eu non sei as impresións da xente, non? Nós sabemos directamente o que opina a xente, non? A reacción. Entonces, sabemos que cada vez valora máis o produto feito a man. Estábamos no ano 2010, o apoio de Elena, un premio, o premio Antón Fraguas, que iso tamén lle dá un pulo ao teu traballo. Nas feiras máis próximas xa tiberades que diversificar, acudir tamén a festas gastronómicas, encontros culturais, buscando novos nichos ocos de mercado. E a base dese traballo chega unha chamada con un premio nacional de artesanía. Sí, no 2019. Aí. Iso foi como un subidón, non? Ademais, que para min, no momento que estaba vivindo na miña vida, que estaba pasando por un momento moi malo, pois foi como, veña, sube para arriba, sabes, así de veña, vamos a dar un respiro aquí. Foi un momento moi bonito. Ademais, eu sempre o digo, adicamos yo as labregas e os labregos de todo o país, porque son os máis merecedores deste premio, dignificar un oficio, non? Que iso, claro, quen se imaginaría que un taller que fai zocos, pois que poida ter ese recoñecemento, non? Entón, pois, iso, basicamente, non? Ver eso a meus pais, nosa tía xa non estaba, pero que eles poidan disfrutar diso é o mellor regalo, non, que pode haber. Que dixo teu pai? Ti fixeches? Mira o que fixen eu,
A ver, el di estas cousas tamén sendo consciente de que non iso, pero ten, sabes, ese... Ai, mira, que ben o fixen, Ainda que sexa de maneira subrogada, que filla Mira fixen. que filla me saleu. Que talento lle pasei a miña filla. Bueno, para teu pai, claro, que sempre, como dis, ainda sin ter ninguna conciencia machista, pero pasaba todo por él, as decisións. Como levou Alfonso ser o CEO da empresa? E de repente, que sexa a filla, pois a que toma as decisións, a que di, pois o deseño vai ser así, a que di, pois en vez de clavos chatolas, a que toma as decisións de vamos facer unha folla Excel para contabilidade. Pois foille moi fácil, porque ademais, el, aínda que se xubilou, igual que miña tía, seguiron traballando no taller. Isto se hai aquí alguén de facenda que non, que non eso, pero... Incluso indo ás feiras, todo, o sea, estamos sempre todos xuntos. El non xuntos. se deu conta de que deixou de decidir? Sí, no, deuse de conta, sí. Pero estaba moi tranquilo, moi tranquilo. Sí que nunha ocasión, pero non tiña nada que ver co traballo, dixe que eu agora aquí xa non mando nada. Pero debíamos de estar todas xuntas, me parece, ou algo así. Debeuse de ver apretado ese día, non sei. No, pero moi ben, porque para eles tampouco non foi un cambio drástico, porque noso pai hasta o ano pasado aínda facía os mallós non ve, o sea, noso pai está cego, bueno, ten moitas cousas encima, non, que non lle permiten, pero a súa idea é sempre ir para o taller. Agora estiveron en Lugo, no San Froilán, e non houve un solo día que non dixera, bueno, a tarde imos ver a túas irmáns a Lugo. O sea, aínda sabendo que non podía ir, porque non dá dado 4 pasos daqui a ali, pero el pensaba neso, dixo, o mellor pola tarde son capaz de ir a Lugo e vamos ali, non? Igual que no taller, bueno, pois non todas as tardes, pero todas as semanas pois ven para o taller e está ali pois un par de horas botando un conto con Sara, con Uxía, meténdose con todas, porque ten moita retranca e moito tal. Agora xa non é capaz, pero o inverno pasado sí que fixo as últimas correas, os últimos mallós que se fan con un retrinco de coiro de facer os tocos tradicionais, clavando unha coitela e tirando. Iso é o último que se sentía, bueno, capaz de facer eso, pero el soña con facer zocos, en levantarse, e a veces, agora, pois, vaiselle un pouquiño a cabeza a veces, entonces, o mellor diche, onte ainda fixen 10 pares de zocos, porque facían falta, que había que leválos a non sei onde. Eso é bonito tamén, non? Que é feliz. Disfrutar, poder traballar toda unha vida de algo que che gusta, seguir soñando que o faz, pois é moi bonito. Esa reacción de teu pai, pero tua nai cando deixou a gandeiría tamén foi para o taller. Foi unha felicidade. Pero que me pareceme maravillosa esa reacción de a isto chamadeslle traballar. Sí. Eu que veño da corte. Claro. Para ela non era traballar, poñerse a traballar no taller, deixar as vacas e todo o traballo da labranza, estar no taller parecíalle que non estaba facendo nada. E si que, claro, estaba moi farta das vacas, de todo o traballo que conleva. Claro, nós tiñamos 5 vacas, non era unha granxa nin nada, pero 5 vacas dan o mesmo traballo que 20. Si non tes un establo, estaban en cortes, cada unha na súa corte, donde dormen agora meus pais era a corte da vaca, da linda, sabes, que fomos arreglando e facendo todo, porque sempre estamos en obras. Sempre pasa, eu que me lle chama retellos. Retellos, pois non retellando sempre. Entón, deixar ese traballo para ela foi unha felicidade, pois porque non tiña que estar aí esclava de muxir, de ir á erva, chovera, fixera frío, o que fora. Estar en un teito, sabes, sempre dentro. Si estaba chovendo fora, pois daba igual, non tiña que salir. Entonces a ela parecíalle que eso que non era traballar. Pero isto non é nada. Todo depende de con que te compares. Efectivamente, sí. Cantos zocos, non sei se fixeches a conta algunha vez. Bueno, ahora mesmo creo que hai zocos xa nos 5 continentes, zocos de ferro. Sí. Hai zocos, encantanlles en Xapón e na China especialmente. Chegaron a Nova Zelandia tamén. Sí, tamén, sí. Tes o cálculo feito de cantos pares de zocos puderon sair
bueno, xa non se quero decir desde 1915, que me encantaría ter ese dato, se podedes extrapolar canto se facían a semana ou canto se facían o mes, pero dende que despegou e Ferro. Non che sabría decir. Sei que ata o ano da pandemia aí estábamos facendo casi 7.000 pares ao ano. Agora baixamos, agora estamos en casi 5.000 ou así. Pero ese foi o máximo así de produción en un ano, o ano antes da pandemia. Pero son moitos zocos para facer a man, sabes? Son moitos. Agora, por exemplo, as madeiras non as facemos nós, fainolas un taller da Estrada, de Berres. Claro, hai traballos que tamén facemos con outros talleres, porque as máquinas que nos temos a serra, a excavadora, pois xa están moi vellas e moi obsoletas. Agora, pois, fan as madeiras, aínda que levan todo lixado a mao e todo, pois nada, é un pantógrafo que fai toda a xabreira, é moito máis rápido. Para nós é moito mellor, en vez de comprar maquinaria nova e todo eso, pois delegar ese traballo en outro taller. Seguides mantendo esa proporción de 80% zocos, 20% outros produtos, marroquinería? Sí, a día de hoxe o que máis facemos son zocos, sí. Que antes era xusto ao revés. Antes era ao revés. No esmorecemento era 20% zocos. Sí, eso sendo optimistas. Mira, son 29, dame moita pena rematar, porque estaríamos aquí, pero bueno, claro, hai unha mesa redonda despois, o que lle temos que dar tamén ao seu horario e a súa cabida, pero quería comentarche un par de frases túas. Vivo coa sorte de ter xente que me queira. Sí, claro. Así o sentes. Eso é o que che dá azos cando todo falla. Bueno, home, eso é unha sorte moi grande, non? Ter a familia e amigos que te queren, eso é o que te axuda a levantarte polas mañáns. O traballo gustache moito, disfrutas con el, pero o alento é iso, non? Nos convivimos todos os días 7 persoas da familia, máis as compañeras de traballo. Para min, unha das cousas máis importantes é ter un bo ambiente de traballo, non? Que xa que pasamos tantas horas xuntas, pois estar o mellor posible. Eso non quita que, lóxicamente, a veces pois haxa roces ou cousas como en calquera situación, pero que todo ten arreglo sempre, claro. Sí, con amor. Pero pouco discutimos para todas as que somos. Comentáchesme un día, cando teño así un día, digo, veña, non fájalo, parvo e levántate. Sí, claro. Funciónache. Sí, claro, sí, hai mañáns, sobre todo agora que empeza este tempo así de choiva e así, pois claro que a veces costa, non? Salir, pero bueno. Sí, a ver, nas miñas etapas depresivas, pois é difícil, claro, cando pasas por un momento malo, non? Da vida, que parece que todo te está tirando para baixo, non? Hai que agarrarse o que un ten, que é a familia e os amigos, non? E a Pilar, que me teño que agarrar tamén, a miña terapeuta. E que axuda a falalo, que tanto verdade? me axuda, sí, claro. Axuda a falalo e desestigmatizalo dunha vez. Eso pareceme moi importante, porque todos, antes ou despois, temos etapas mellores ou peores. Non estamos sempre nun estado de felicidade, nin de aí arriba, non? Falar con quen sexa, o sea, sexa familiar, amigo ou profesional, iso axuda. E non ter medo diso tampouco, sabes? Porque eu ao principio, sí que a primeira vez que estiven mal, era como unha vergonza, sabes? Era como que, claro, como que te faste pequeniña, así, como son máis débil ou son máis... non, o sea, eso axúdache a ser máis forte. Si che volve a pasar, pois ter as ferramentas necesarias para non volver a entrar en ese estado de decaimento. Entón, nin eres máis débil por atoparte mal,
nin tampouco máis forte que ninguén, non? Pero saber, usar as ferramentas que temos que usar cando nos atopamos mal. Se nos doi un brazo, tomamos un paracetamol ou un algo, ou se temos algo. E cando os nosos sentimentos, o noso corazón e a nosa cabeza pois non está ben, pois temos que tomar a química que nos é necesaria para axudar, non? Pois antidepresivos ou o que sexa, e a axuda psicolóxica que tamén me parece importante. Iso que pode ser xente do teu redor ou unha persoa profesional, non? Pero o máis importante é falalo, eu penso, non? Tamén quitar ese estigma, non? Que ten, que está asociado a debilidade. E que mellore non pasar por un estado así, pero penso que tamén cada día está máis á orde do día, non? Iso por todo o estrés que levamos, por toda esta... todo tan rápido sempre, hai que facer todo e atender a todo e así. E facelo todo perfecto. Facelo todo perfecto e que todo saia ben e que non defraudar a ninguén. Entón, pois, pareceme moi necesario falar diso tamén, que sexa unha parte visible de nós tamén, do noso traballo, como o meu traballo que é moi visible, pois eu tamén quero que se faga visible que eu non son perfecta e que teño momentos mellores e momentos peores, pero que precisamos axuda, non? É que en canto se fala e descobres que é algo común, que é algo habitual, axuda a curar a alma, darte conta de que non estás soa, pasando por ningún destes procesos. Claro, cando falas abertamente do que che pasa e te atopas con outra persoa que lle pasa iso, a conexión é como máis grande, porque te entendes mellor, non? Porque sabes, pois ao mellor achegaste os seus sentimentos e podes decirlle, pois a min tamén me pasou, pois mira, eu pasoume isto e fixen así, e fixen andando. E podes empatizar o 100%. Claro, e dis, jolín, pois é moito máis fácil. Un desexo. E rematamos. Saúde para todos. Ese é o meu desexo. Que non é pouco. Ben, este foi, toda a xornada foi especial, seguirá sendo maravillosa, pero claro, toda a mañán escoitando falar sobre Elena, a súa obra, o seu legado, sobre outras artesanías e artesás que pasaron tamén por aquí. Creo que todos tiñamos moitísimas ganas de escoitarte, creo que poderíamos seguir durante moito tempo máis. Ti estiveches ben, pásaselo ben? Sí, moi ben. Que ben. como lle encanta falar en público, Elena. Pero estive moi ben, moi tranquila, moi ben acompañada, e tedes boa paciencia estar aquí todo o día escoitando falar de min. Elena, bueno, grazas unha vez máis. Ahora quedamos con esta mesa redonda que vai estar moderada por Irma López, con Elena Faveiro, Pilar González García e Oriol Pujol, o teu compañeiro. Quería agradecerlle unha vez máis ao Consello da Cultura Galega que faga este tipo de iniciativas e tamén darlle as grazas por facer o voso traballo e que ninguén vos diga cal non é o voso traballo sobre que debedes ou non debedes opinar. Grazas por ocuparvos de nós. Elena, gracias.